O conselleiro de Sanidade destacou o traballo desenvolto durante máis de 30 anos na UCA de Ribeira. Agora todas as unidades pasan a formar parte do Sergas, reforzando a atención aos máis de 7.000 pacientes que teñen ao ano. O 2026 comezou cunha nova moi agardada. As unidades de condutas adictivas de toda Galicia pasaron a integrarse no Servizo Galego de Saúde. Esta mañá, o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Camaño visitou a UCA de Ribeira para coñecer as súas instalacións, o seu persoal e a súa forma de traballo. En valor o traballo que se fai en esta unidade, un traballo transversal, un traballo integral, escoitado cousas moi bonitas, e cosa a palabra desestigmatización, apertura á comunidade, que son conceptos que creo que son importantes a la hora de avaliar como se traballa na resolución das drogadicciones. Tamén o equipo multidisciplinar, a transversalidade no traballo, médicos, psiquiatras, psicólogos, traballadores sociales, administrativos, xente que traballa nos talleres, creo que tamén son cousas moi importantes. Tamén poner en valor, por suposto, a aposta da Xunta de Galicia polo que é a integración de 13 unidades, antiguamente chamadas municipais, de atención á drogodependencia. Aposta que definiu de forte e necesaria que vai a permitir que a atención dos pacientes sexa integral e sea máis holística. Insisto, un traballo excelente desta unidade, creo que é exemplar. A palabra calidade, como ha dicho Jesús, me parece unha cousa realmente impresionante. Nunca pensei que unha unidade de atención á drogadicción estuviese certificada, é realmente unha sorpresa, e alegrame moito por eso. Felicito tamén a toda a unidade por ese traballo. Unha unidade cada vez ten máis traballo, que lo que no ano 2024 foron cerca de 700 pacientes os vistos, no ano 2025 xa son 128 máis, creo que isto vai a máis. A aposta da Xunta é firme, é segura, está tamén asegurado o financiamento para este ano 2026, con 4,8 millóns de euros para todas as unidades, e os grandes beneficiados van a ser esos 7.100 pacientes que hai nas diferentes unidades de atención á drogadicción en toda Galicia. Grazas a isto, verán a súa asistencia sanitaria, social e xurídica mellorada. Enhoraboa a toda esta unidade e enhoraboa a todas as profesionais sanitarios que traballan en ela. E unha breve tamén quería chamar a atención sobre o traballo feito desde a Consellería, fundamentalmente a través da Secretaria Xeral, que realmente pouca xente apostaba por esta integración. Creo que hai que recoñecer tanto a ela como a unidade, a súa dirección de saúde mental, que temos aquí tanto a Almudena como a Manolo, o traballo ben feito. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, afirmou sentirse orgullosa polo traballo desenvolvido polos profesionais da UCA local durante máis de 30 anos. Agardamos que se siga facendo un conxunto dende a Xunta e dende o Concello de Ribeira, porque o que hai nesta casa é máis alá dun equipo técnico, profesional, hai un equipo humano, hai unha familia que leva traballando aquí moitísimos anos e, polo tanto, funciona como tal. Eu creo que iso é o valor, o gran valor que ten esta UCA e que traslada ao resto de UCAs como exemplo de bo traballo debo facer. Servizo de alta complexidade asistencial, técnica e organizativa que se presta a toda a veciñanza de Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo.